de 9 anos, é viúvo e chéganos desde Arteixo tamén. Di Ricardo que non quere pasar os anos que lle quedan só. Levas 5 anos viúvo, pero o teu loito xa ven de antes, porque estiveches coidando da túa muller, non, Ricardo? Sí. A túa muller que puxose enferma e durante un tempo ti encargaste dos seus cuidados, de sacala a pasear para que estuvera ben e volvestelle demostrar ese amor que sempre lle tuvestes de máis de 60 anos de matrimonio. Foi un matrimonio bonito, verdade, Ricardo? Sí. Fixestes moitas cousas xuntos, foi a túa compañera de viaxe, viaxabades bastante, iades cada pouco a Portugal, a Vilanova da Cerveira, non? Sí. Dende que faltou ela non volviches, non és capaz? Foi este ano pasado. Por primeira vez. Sí. Porque dis que agora custache facer as mesmas cousas que facías, pero ti só custache moito máis facelas agora. Sí. Pero a vida ten que continuar, Ricardo. Ricardo, dísnos que bótase en falta facer cousas en parella, non? Sí. Como que cousa, Ricardo? Podes dicirnos que che gustaría? Pois moita gustaríame ir de excursión, tomar un café, ir comer unha comida a un restaurante. Unha compañía cunha persona que fora boa, que fora cariñosa. Iso. Porque ti dísnos, gustaríame unha persoa con ganas de vivir. Sí. Porque ti tes ganas de seguir vivindo e disfrutar da vida. Sí. E aparte de ir de excursión, que che gustaría facer, por exemplo, Ricardo? Pois é o que digo, ir un día a cenar, porque eu vou cenar, por exemplo, 2 ou 3 días á semana, pois vou comer a un restaurante, pero vou solo. Claro. Pero de día ainda fas cousas. Ti traballa a túa propia horta, Sí. bota a partida cos amigos, iso non pode faltar. Teño un tractor, limpo os terrenos que teño. Xa falaremos que teño falta eu de que me limpia aí algo. Vamos a falo contigo. Polas tardes vou xogar a partida, estou ali cos compañeiros. É dicir, que de día estás entretido, pero o teu problema é a noite. Cando chega a noite, aí que pasa? A noite, pois, cando chego de xogar a partida, como unha fruta, vou para a cama, teño ali a televisión, mas da noite vou sin dormir. A noite en vela, non? E a cabeza que non para. Non. Pero claro, non tes con quen falar a non ser coa televisión. E iso é duro, Ricardo? Teño 2 cadeliñas ali embaixo que falo moito con elas. Non me contestan, pero son moi cariñosas. Pero ti sinteste escoitado. Sí. Unha vez máis volven a sair os animais, os gatos, os cans, neste caso, que tanta e tanta compañía vos fan, Ricardo? A mí famo moita. Teslle nome ás cadeliñas? Sí. Como lles chamas? A unha chamo-lle Perla e a outra Pequerrecha. Pequerrecha? Sí, porque é moi pequeniña. É pequeniña. Sí, é moi pequeniña. E telas dentro da casa? Están no baixo da casa. No baixo. E teñolles un cuchiño a cada unha colchoneta, e cada 8 días cámbiola. Vale, para que estean fresquiñas e ben limpas. Sí, sí, sí. E son a túa compañía que tes ahora mesmo, Ricardo. É a compañía que teño. Claro. Decías antes que ti aínda te subes o teu tractor, non sei se é amarelo ou non o tractor, pero ti subes o tractor. O tractor é blanco. É blanco, non é amarelo. Eu que quería bailar a canción do tractor amarelo, pero non pode ser. Non é. E que faz co tractor? Pois limpo as miñas fincas, planto unhas poucas berzas, porque teño 8 galiñas, e boto unhas poucas fabas, ali para min, a máis uns pés de millas e raros para que enganchen as fabas, e o millo é para as aliñas, e as fabas para comer eu. A mãe leva nos seus fillos. Pois mira, o que pasa é que dis que as galiñas dan algo de traballo, non? Dan porque as boto ali para arriba para a leira, pero teño que dar conta delas, se non ven un raposo, como máis.
E adeus galiñas e non máis che os sería ovos. mellor que estiveses pendente do raposo? Pendiente do raposo xa estou, pero o raposo non me fai caso, pero as galiñas sí. Claro. Son máis guiadas as galiñas que o raposo. As galiñas tocolle as mans e xa van para baixo, Son xa van para a guiadas, casa. o raposo Telas non. acostumadas ben. Pero o raposo, aunque lle toca as mans, non marcha. Nada. Mira, falas de que plantas berzas, fabas que repartes cos fillos... Sí. E bota as patacas? Non. As patacas, dendes que ali puxéronnos, tivemos 5 anos, que non nos deixaban poñer patacas. A couza guatemalteca. E entonces eu tiña 2 queixiñas de patacas que puxera o 1º de noviembre e resulta que non as viren, nin me dixeron nada, nin avisaran. Claro, non sabías nada. E resulta que despois vimos unha persona que chamou por teléfono, que me chamaran por teléfono se tiña patacas plantadas. E dixenlles que sí, que tiña ali 2 caixas de patacas. Entonces o fulano díxome que as quería ver e non sabía onde estaban, e tuve non que ir esperar ali a un bar. E fomos ver as patacas. E díxome que as tiña que arrancar e que tiñan que estar eles presentes. Claro, para controlar todo, Ricardo. E daquela, xen eu, bueno, pois o día que queiran. E iso, o día que as queira arrancar, chámonos. Claro. E resulta que, dixen eu, chamei-nos dali a 3 días, dixen eu, cando queiran, veñan e collemos as patacas. E dixo-me el, as patacas collas usted e deixe tiradas na leira para non las irlas ver. Claro, claro, é que estaban, as patatas había que arrancalas, porque decía Marcial, era o tema da couza, escoita, pero aparte de historia das patacas que nos estás contando, as berzas, aplaude as galiñas, polas tardes ten unha chea de actividades, Ricardo, pero contámolas despois da publi.
Pasan 53 minutos das 5 da tarde. Estamos falando con Ricardo, contábanos as súas aventuras na horta, todo o que planta, berzas, fabas, anda detrás das galiñas, pero é que pola tarde ten unha chea de actividades, gustalle disfrutar, El que tenga un amor, que lo cuide, la salud y la platita, que no la tire, que no la tire. Eso es verdad, eso conviene, porque el que guarda siempre tiene. El que tenga un amor, que lo cuide. La salud y la platita, que no la tire, que no la tire. Efectivamente, hai que coidar os amores, claro que sí. Pois a Ricardo encanta ir xogar a partida das cartas, así pasa ela a maior parte das tardes, tira que te tira, o tute o que faga falta, pero que ademais, Ricardo, a ti a familia, a túa familia e os teus fillos son moi importantes para ti. Sí, Están sempre pendentes de ti os teus fillos, dísnos. de momento sí. Como se chama? A filla María Fernanda e o fillo José Antonio. Espera, teño que pararche un momento porque sonou o teléfono, vale? Que tal? Moi boas tardes. Hola, Hola, con quen falamos? con Fernanda. Eres a filla de Ricardo. Sí, Está soplando xa, de emoción, o escoitarche, Fernanda. Fernanda, sí, ti tamén estás emocionada, xa che vexo. sí, estou un pouco nerviosa. Como é teu pai? Meu pai, Sí. traballador, é boa persona, se pode axudar no que sea, pois é botarlle unha man a un veciño faino, sempre foi un buscador da vida moi bo, e sempre quixo o mellor para nós, miña nai igual, foron traballadores como burros toda a vida. E por eso mesmo a Pero ti se bueno. gustaría que el, aínda que túa nai xa non está, pois que seguise disfrutando da vida, porque el di, non busco a ninguén que me coide, senón con quen desfrutar. Dinos, Fernanda. Ai, bueno, eso é decisión del. El a cabeza tena ben, eu non me vou a opoñer a nada do que el queira facer. Jamás. Que importante. Temos moi boa relación, eu estou no cuidando, e nada máis, mentras eu poida, e ele este, pois estaremos así. Fernanda, levados. el di que vos sodes importantísimos, non? Que valora moitísimo a familia. Ti estás dicindo que sempre vas estar aí o seu carón, coidando del, pero cada quen ten que xogar o seu papel, non? Na convivencia. Ai, sí. A él o que lle falta agora é ese outro tipo de compaña que lle axude a sair desa situación na que está. E iso entendédelo perfectamente, non? Por supuesto que sí. Fernanda, como che gustaría que fose esa muller que pudiese acompañar a teu pai pois nas excursións, a ir a cear, como di el? Pois gustaríame que fora unha persona máis ou menos como foi miña nai. E como era? Sí. Como era a túa nai, Fernanda? Miña nai tamén era moi bondadosa, moi buena, moi traballadora, e iban moito de excursión os dous, e bueno, pois foi ela adiante que ela que llevamos a facer. Pois o galla Eso, está... pois Clara, Sí. Eso é... non se pode superar. Nin comparar tampouco, pero Fernanda. hai que irlo levando. Eu que quero é que el se sinta ben. Digo que tampouco se pode comparar. Ninguén vai sustituir a túa nai, está claro, non? Pero Non, que pero sí... bueno, el ten que elegir unha persona que el se sinta a gusto con ela. Claro. Eso é o máis importante, Fernanda, para que teu pai sexa feliz, que é o que vos
queredes. Mandamos un bico enorme e damos as grazas por esta chamada e por este apoio que lle estás facendo a teu pai, que para él sabemos que é moi importante. Un bico grande, Mira, Fernanda. Dime. perdona, Sí, sí, claro. perdona. Sí, sí. Mira, Dime. hola, Sí, sí, dime, dime. mira, pode saludar a miña filla que está aquí? A súa netiña, por suposto, eso non No, lo imos a a negar. miña filla, A túa súa filla. neta. Claro, a súa neta. Sí, sí, claro. A ver, que se pon. Hola. Hola, abuelo. Hola. ¿Qué tal? Hola, ben. ¿Qué tal lo estás pasando? ¿Ven? Ben, ¿Sí? sí, Bueno, pues unha experiencia diferente para añadir ao currículum que xa levas detrás. vale. Como, Bueno. como te chamas? Carolina, Carolina, queres decirlle algo a teu avó que está ahora mesmo aquí emocionado? nada, que nós estamos para axudarlle no que el queira, que o que queremos é que sea feliz. E bueno, pasou unha etapa da súa vida e agora esta etapa é outra. Pois o que veña, benvido será. Moitas grazas, Carolina, porque para él o apoio dunha neta tamén é moi importante. Mandamos un bico enorme, Carolina, a ti e a túa nai. Igualmente. Grazas a Veña, túas. un veciño. Bicos. Chao, chao.